a ser grabado e reproducido nas redes sociais de canción. Parte resolutiva, primeiro punto. Aprobación do borrador da sesión ordinaria celebrada o 5 de agosto de 2024. Unha intervención neste punto. Votos a favor? Da Comisión Informativa de Economía e Facenda, punto 2. Proposta de alcaldía relativa á modificación do acordo regulador do prezo público de actividade de cafetería no centro social. Con relación a este punto, vou a dar traslado á Conselleira de Servicios Sociais para que expoña as propostas. Bueno, os precios que estaban vigentes, o que está agora, son do 2012, sacouse licitación outra vez este ano de recursos de cafetería, prácticamente foi o doble de precio da última vez, co cual fixose unha proposta de incremento que non é, desde o noso punto de vista, moi gravoso, e máis que nada é para non ter esa diferencia cos precios que están vigentes nas licitacións que temos. Non sei se queren ter alguna pregunta ou algo. Intervención? Estamos no primeiro punto. Por Pedro, por Miguel, por Independiente. A ver, entendo que hai que subir os precios, é verdad que están desde o 2012. Eu, diría que o que se vexou moita subida, que se non anotou o cambio é no tema dos refrescos, porque pasan de €1,60 €, que é verdad que se estamos na rúa é moito máis, pero bueno, falando do centro social, quizás sea a subida máis a destacar, porque ademais son cousas, zumos, gas, tórnica, cousas que se beben habitualmente. Considero que é unha subida bastante importante de 60 céntimos, pero bueno, en calquera caso, como van a aprobar, pois nada máis que decir. Entonces, sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Punto 3. Proposta de alcaldía relativa á aprobación inicial do suplemento de crédito 2/2024. Vale, se ten un suplemento de crédito é motivado porque a participación de tributos do Estado pois nos dan a maiores 375.000 € que non foron incluídos nos presupostos, no orzamento, e, por tanto, hai que traer un suplemento de crédito para a súa incorporación. Vale? Alguna intervención neste punto por parte do Partido Popular, por parte do Nega? Era para ver se nos podía explicar un poquinho as partidas que están aí desglosadas, porque por un lado está 8.000 € en bombas, saneamento, 18.000 € en aglomerado de Borreiros e tamén 7.100 na traída de agua de Borreiros. Se nos pode explicar un pouco A traída de agua máis o aglomerado de Borreiros, aproveitando que se está executando a obra do tema do saneamento, pois para facer a traída de agua, que non estaba incluída no proxecto, e en sí, despois hai que facer o aglomerado, porque queda faltar os cortes. Non estaba incluído que é a reposición do existente, pero bueno, quedaría como cortes, entonces aproveitar e deixar ben totalmente o que xa a vista. e as bombas son tamén para esa obra. Non. As bombas, unha bomba son para dúas bombas, unha para Lobelos, outra para Brens, pero, bueno, para Brens na zona da Ponteña. Ali hai dúas bombas, é necesario cambiar unha, e vais a cambiar unha aí, e outra, pois, en Lobelos. E o digo porque Explico por que, mira, a de Lobelos, pois mira, frente máis ou menos a Rodríguez, ali hai dúas bombas, vale, que son de corrente trifásica. Vale. Logo temos hai outra máis adiante, hai dúas bombas máis, entonces na seguinte temos que cambiarla por unha bomba mellor, porque cada vez estamos incorporando máis caudal de saneamento, e é necesario ir cambiando as bombas para que teña termo no servicio. entón, ese cambio no proxecto de Borreiro, que xa temos falado aquí, sino que tamén o primeiro suplemento de crédito que se trouxe en marzo, un para o 2024, había 7.100 e pico euros, eso que era para o proxecto, entón. Non, eso foi por o tema de tuvo que poner a bomba o tema da bomba, que cambiar, non iba incluído aí a caída de agua.
Sí, sí, o Augas, Sí, por iso, e aproveitando... tampouco iba aglomerado de toda a pista, pero bueno, que vai a quedar fatal, entonces aproveitando que para que quede ben perfecta o que é ahora. Correcto. E en canto a 17.000 euros de gasto de taller, bueno, Sí. chama a atención, que é unha cantidade tan importante. Vale. E a pregunta tamén, enlazando con iso, é se van a dotar os vehículos municipais de mans libres, porque, bueno, están a robar de mans libres. Ah. Se van a dotar porque hai queixa no Concello de que, bueno, que hai xente que usa o móvil ao volante, máis aló de que cada un é responsable do que fai, iso é evidente, que todos iso facemos, e que tamén as consecuencias económicas son para cada un, supoño, pero a verdade é que, bueno, pois hai xente que lle chama atención e que, na verdade, que é un problema de seguridade viaria tamén. Entón, se non está aí esos 17.000 euros contemplados, supoño que non, imagino que non, porque é un factor de tallez, pois desde aquí queremos aproveitar pois, para poder esa petición, que, bueno, que creemos que sería bo e necesario pois, que os vehículos municipais tiveran uns máis libres. E logo, pois, chama a atención a primeiro punto desa relación, o primeiro punto desa proposta, ¿no? Para poder lela. Sí, incremento de obra do mercado municipal entre subvencións de obras 60.000 euros. Trata-se de unha previsión ante unha posible liquidación ante imprevistos que xorden durante a execución da obra. Tendo en conta tamén que hai unha resolución da alcaldía onde fala dos problemas e da prórroga que se lle dá á empresa, o cual parece normal e era previsible. Bueno, chama a atención esa relación, é dicir, posibles imprevistos durante a execución da obra, pelo menos non recordo nunca ler tal cousa aquí, é dicir, se hai un problema depois habrá que incorporarlo, pero xa prever nunha obra de 1.082.000 euros, algo así, non recordo a cantidad exacta, pois que esa xa unha previsión, pois chama a atención, non sei se ten alguna explicación. Vamos a ver, empezou por... Está? Sí. Empezou por último, vamos a ver. Todas as obras en sí poden ter un incremento ata un 10%. Vale, que de algún xeito hai unha obriga por parte da administración de contemplarlo, non hai esa costumbre por parte deste Concello. Entón, si vai haber, hai unha serie de imprevistos que surgiron durante a obra no tema dos desagües ou no tema da instalación eléctrica que non eran previsibles no momento da redacción do proxecto, sino ao executar a obra se encontraron con esos problemas. Se pon unha cantidade a tanto alzada, vale? Porque non sabemos en concreto a canto vai a ascender. Si sobran, non pasa nada porque queda no remanente. Entón, fixemos unha previsión por poñer unha cantidad. Entón, como o que sobra vai quedar no remanente, non pasa nada. Sí, entendemos que se sobran non se van a tirar moles, eso se dá moi perfecto. Pero chama a atención a relación e chama a atención esa previsión, porque a realidade é que cando foi esa obra licitada e salieron as dúas ofertas que se presentaron, a que estaba facendo foi a que quedou en segunda posición e había unha diferencia aproximadamente 60.000 euros que quedou primeiro, que polo que sé, pois non houve que tuvo que renunciar ou houve que deixala fora, non? O cal, digamos que esa obra se podía executar, seguramente se podía executar con 60.000 euros menos do que se vai executar e agora seguramente tiramos o primeiro. E convidamos os 60.000, é unha previsión de cara de tener unha cantidade e non chegar ao final de ano, porque esa obra ten que estar rematada ao final de ano, e non chegar ao final de ano e non ter esta posible previsión. Sabendo que o Concello ten unha obriga, de tener claro o seu proxecto. Así que nada máis, solamente... Se entendo perfectamente, pero quería enlazar, para rematar con isto, quería enlazar, pois, enlazando tamén, a la redundancia, o tema de Borreiros, non? Que xa no outro pleno, sempre sería no último, tanto tempo do pleno, non me olvido. Pero creo que foi o último que falou da obra de Borreiros e dicen que eses erros de humanos ou de técnicos ou o que sea, o que é real é que nos van ao bolsillo de todos e todas, porque está claro que se podría ter feito de outra maneira, mas a miña opinión xa o dixen naquele momento, non? E agora exactamente igual, e ademais na propia resolución da alcaldía pois fala dos problemas que hai para colocar o ascensor e demais. Pode haber, e seguramente, en todas as obras,
sempre pasa, non? Que hasa certos problemas que son pouco previsibles. Sin embargo, por exemplo, o ascensor sí que chama atención, non? Porque como se fixo ese estudo desa obra e que previsión se fixo desa obra, non? Bueno, en calquer caso, nos vamos a vamos a deixar que vai para adiante, evidentemente iba a sair igual, pero porque, bueno, entre outras cosas van outras partidas coas que sí coincidimos, que non é que non coincidamos con estas tampouco, pero bueno, chamaban a atención e por eso puse a mesa para que os explicara. Bueno, me faltaba por facer a resposta con relación aos talleres. Puxeches a pregunta, vale. Nos no orzamento tivemos unha previsión sobre 25.000 euros. Vale, aquí de talleres está o tema dos reparacións dos tratores que hubo que ponernos a punto, logo cortacésped, que se estropeou, o trator de cortacésped, as desbrozadoras, os traballadores que están traballando con maquinaria, e aquí incluíse a reparación non solamente do taller dos vehículos, vale? Tamén incluíse do que é a maquinaria. E dentro desta previsión tamén se prevé o cambio das luces do vehículo de protección civil que hai que adaptar a esa nova normativa. Entonces, de aquí que se incluya, que se ponga esa partida. Non sei se está toda a resposta. Unha pregunta a mí que xa as mesas? Non, claro. Parte independiente? Sí, bueno, eu... Están haciendo eso? Non. Eu non podo estar máis de acordo co compañeiro do DNG. Fai pouco que aprobou os presupuestos, vostede no mandato anterior non tiña maioría absoluta e tiña que facer os presupuestos pois acordados coa oposición. Agora acaba de facer, fai nada, uns meses, uns presupostos. A maioría dos gastos que aparecen aquí son previsibles, non moi previsibles. Entón, evidentemente, usted vai sacalos adiante, como ben di o compañeiro, todo é para a comunidade, todo é para o povo, todo é necesario, evidentemente, pero vostede aproba un presupuesto, un suplemento de crédito de 314.700 euros. Entre outras cousas, pois, outra vez para traballos técnicos, 30.000, traballos realizados por outras empresas, cultura, 18.000, estas cousas son previsibles, non? Vostede terá máis ou menos unha idea do que vai facer ao longo do ano, ou se non, bueno, hai estes suplementos de aquí aprobos, entón vai poñendo cartos e como usted lle vayan aparecendo as cousas e lle vai vindo. Non sei se a demanda do povo ou a demanda de... non sabemos quen. Señora Iglesia, mire, isto é un suplemento de crédito. Vou a volver a repetir porque creo que non entendo. Isto vendo tributos de Estado, son 375.000 euros que veñen agora a maiores. Nos presupuestamos unha cantidade conforme aos anos anteriores. Isto ven a maiores. É normal que non estuveran incluídos no presuposto porque nos veñen agora 375.000 euros a maiores. Este suplemento de crédito hai que executalo dentro deste ano. Es dicir, o que se fai ten que estar rematado antes do 15 de decembro. Vostede sabe perfectamente que o suplemento de crédito ten que ir primeiro a unha publicación provisional e a definitiva, es dicir, hasta novembro non vamos a poder dispoñer destes cartos. Entón, o margen que temos para poder executar, é moi breve, prácticamente un mes. Entón, poder acometer algún tipo de obra maiores que implique licitación é totalmente imposible. E aparte, non era previsible cando fixamos o orzamento. Veo unha cantidade que veo agora, que ben, son 375.000 euros, que veo a maiores, nada máis. Pero estos 18.000 euros para a cultura, por exemplo, ou para traballos técnicos, 30.000, son cosas non era nada previsible. Do que hai aquí. Non era nada, a veces surge material inmobiliario. Sí, a veces sí, inmobiliario. Previsible. Eso non é previsible cando se fai un orzamento. Que hai que modificar moitas cousas no Concello? Sí, claro que hai que modificarlas, pero se veñen estes cartos agora e podo modificar algún despacho, podo facer alguna mellora, non a facer, claro. Naquele momento non o podín contemplar, porque non daban os cartos. Agora, ben, estes cartos o podo facer. Con respecto aos traballos técnicos, pois os traballos técnicos a veces suben porque saen unhas novas subvencións e porque temos que redactar novos proxectos que no principio non o sabíamos sequera. Por iso os presupostos se poden hacer modificacións puntuais, porque non é matemática exacta. É unha cuestión máis? Sometemos a votación, votos a favor, abstencións,
Votos a favor? Punto 4. Proposta de alcaldía relativa á modificación do nexo de subvencións do orzamento para o exercicio 2024. Vale, isto é motivado por unha solicitude de unha asociación de Lens que solicitou unha subvención, unha axuda para acometer unhas obras no cementerio. E, bueno, revisando, podemos solicitar un máis, pero que se pode axudar con a cantidad de 2.000 euros. Vale, alguna intervención neste punto? Sí, nos vamos a votar a favor porque, bueno, creo que, se non me falla a memoria, esta asociación sea a segunda vez que pide unha axuda para fazer algo no cemiterio, que me vexo moi loable que o fagan. Pero volvo a decir o que dixen sempre, que levamos asistindo desde fai moito tempo na necesidade de abrir unha partida orzamentaria para que todas as asociacións como esta ou similares podan optar a este tipo de axudas, porque se ben é certo que os pollos deberán falta de pintar e demais, non teño dúda, pero os outros cementerios tamén teñen seguramente falta de pintar, e tamén as asociacións que os levan, os veciñanza que os leva, seguramente sabendo que teñen a posibilidade de recibir unha axuda do Concello, pois terían feito. De outra maneira, pois só queda aí no aire a que unha persoa ou dúas ou tres as que sean, pois digan vamos a pedir ao alcalde de turno, a pedir unha axuda e a ver se non a dan. O cal eu evidentemente non o critico, que non fai no ben, faltaría máis, pero creemos que as subvencións, como xa dixemos que as subvencións das entidades deportivas, como xa dixemos tamén as subvencións das entidades culturais, teñen que estar abertas a que todo o mundo poda optar a elas, senón é unha maneira de discriminación encoberta desa xente que traballa altruistamente para ter a súa veciñanza da mellor maneira, neste caso no cemiterio, pero repito, hai outros cementerios en cada parroquia de cemiterio, pois seguramente sería necesario abrir esa línea para que todas as asociacións puderan optar a elas. Ainda así, repito, vamos a votar a favor porque creemos que non é para nada malo os salados, simplemente non estamos no fondo, na forma, mellor dito, de acordo. Alguna intervención máis? Sí, o voto de independentes vai a ser a favor, e o que vai pedir o compañeiro, evidentemente, é para os veciños de Benes para o cementerio, non se lle vai a votar en contra, pero o que non saben o resto dos veciños, e incluso me imagino que da Asociación de Benes, é que vostede vai modificando o anexo de subvencións á carta, se un lle vai interesando, non sí, ou outros non, taco, e nada, como fai o que lle dá a gana, pois saca adiante como saca o resto das cousas. O noso voto vai a ser a favor. Pois como fai outros organismos, por exemplo a Diputación da Coruña, cando se solicita para algo unha subvención nominativa, gracias a esa subvención nominativa, pois os concellos podemos optar en función das actividades que vayamos realizando, pois as axudas correspondentes. O mesmo, se hai na partida existen cartos e algunos o solicitan e está suficientemente justificado, pois porque non se lle vai a axudar. O mesmo que o Concello de Cee, pois co resto de administracións, xa sea a Xunta ou a Diputación da Coruña. Sometemos a votación. Se me disculpa unha pequena puntualización ao que va a decir vostede. É certo iso que di, pero tamén é certo que os concellos, calquera concello, calquera alcalde, calquera alcaldesa, sabe que ten esa opción de recorrer a Diputación para pedirlo. Porque se dedican a eso, porque traballan eso, porque saben como funcionan os estamentos e administracións. Cousa que a veciñanza, evidentemente, non ten por que saber que sea a diferencia. Eu creo que é un símil que a vostede pode parecer acertado, me parece moi distante, pero bueno, é unha simple opinión que vostede acaba de dizer. Podería asegurar que a veciñanza e as asociacións de CES saben perfectamente e están a súa disposición para estudar no que se poida e cando veñen a falar comigo, pois, é que se pode axudarse contra eso. Sometemos a votación. Votos a favor? Punto 5. Proposta de alcaldía relativa á aprobación do Plan Estratégico de Subvencións 2024, modificación 2. Non estou no mesmo, na intervención neste punto. Votos a favor? Parte non resolutiva. Punto 6. Dar conta dos decretos da alcaldía do 662 ao 812. Punto 7. Mocións de urxencia.
Último punto, robos e preguntas. Partido Popular? Non. Delegado? Sí, varias consignas. No último pleno tamén falamos da cesta do camión dos electricistas, da correspondencia de revisión e da non aparición dese papeleo, nin dese nin do anterior, nin das revisiones anteriores. A pregunta é se xa apareceu, se buscou ou seguimos ainda estando sin saber absolutamente nada. Pois igual con o pleno anterior. Ben, hai varias aldeas, evidentemente non as podo recorrer todas, pero en Canosa, Roibo e Sallas, parte de Sallas, non toda, que pola Opel por ali, un tramo que hai, que as luces públicas están encendendo como unha hora e media antes da que sexa noite, non? E, bueno, non vamos que se está en garantía, que se pone en conocimiento da empresa e que se apaguen porque están aí, están gastando e precisamente se fixo para o contrario, non para forrar. Se están sin cenas e dando problemas, pois fastidiados a menos. Se está avisando a empresa. Fai como 2 anos aproximadamente ou máis, non recordo a data exacta, fixemos unha petición de unidade para que diante das farmacias, das 4 farmacias que hai no Concello, se habilitase un parking rápido, que favorecese que os usuarios e usuarias das propias farmacias poden aparcar de unha maneira rápida, non lonxe da propia farmacia, que sea casi non que sempre haxa onde aparcar. Ninguna das 4 ten uns sitios na súa volta, sitios de parking moi accesibles, en especial, por exemplo, agora mesmo a farmacia de Peregrina, debido ás obras que hai ali, debido evidentemente aos atascos e a falta de apartamento, pois casi nunca ten onde aparcar, porque os apartamentos están ali e os usando quen lle fan falta, evidentemente. Nos seguimos creendo 2 anos despois que é necesario, e tamén, pois meses despois, non sei tampouco cando, pero meses despois recordamos nun pleno e vostede dixo que estaba ás pensas dun informe que lle pediu a Policía Local, que non o había de dar cando o tivera. A pregunta é se xa o ten, se existe ese informe e se é recomendable ou non, para que nos conte. Pois non fixeron ese informe a Policía Local, en todo caso, pois, dado a súa pregunta, yo reiterarei por escrito e por un oficio. Pero entón foi pedido, entendo? Sí, foi pedido ao xefe da Policía Local. Ese informe non foi dado ao xefe da Policía Local, como sabe perfectamente, leva de baixa desde o mes de decembro do ano pasado. Non está feito o informe, entonces, o pedirei ao resto dos agentes da Policía Local a ver se algún fai o informe. Pasou o suficiente tempo para poder pedir a outro policía local, a quen se encargue agora disso. Non vai ser o policía local. Pero supoño que non é necesario que sea o xefe do policía local que faga un informe tan simple, non? Non ten por que facer o xefe da policía local, o xefe da policía local pudo haberlo encargado a calquera dos agentes, pero a mí non me consta que fixera ese informe ni me deron traslado. En todo caso, preguntarei e requerirei novamente por escrito. Pero o policía local o xefe non está, entón. Non, o xefe está de nada. Se vai pedir a outro. Non, mando un oficio a todos os agentes. Pois xa debería ter feito, porque levamos tanto tempo esperando por este tema. É a miña opinión. Creo que é suficientemente importante como para dar pie a seguridade. Do mesmo xeito tamén, en marzo, 1 de marzo, fixemos unha petición dun espello nas cabanas, un espello de seguridade, de que axudan a visibilidade nas estradas. Fixemos unha petición nas cabanas en Lires, a día de hoxe non están feitos. Si é verdade que, por exemplo, en setembro de 2023 sí que fixemos 2 peticións, aí na Grisa e na Lagarteira sí que foron repostos, pero eses 2 non están repostos. Dixo que
cando chegaran que se porían. A pregunta é, bueno, eso, desde marzo 24 ata agora, se non me engano, van 6 meses, non creo que tarden 6 meses uns espellos, ou si, a mellor sí, non sei. No, miro esta cuestión, non eu podo contestar, sí que fizo a petición, pero teño que mirar. Moi ben, durante as festas da Xunqueira chamou a atención, e así nos fixemos saber xente, veciñanza, sobre todo evidentemente da PIC, que as luces de adorno, as luces de festa e tal, pues estaban só colocadas aquí na praza, 8 de marzo, non? Cando sempre estaban colocadas nas avenidas, sobre todo na Fernando Blanco e na Avenida Fisterra, non? Porque evidentemente todo é feito, entendendo que tampouco vamos a chegar a todos os recunchos, pero sí que esas dúas avenidas pues, sempre era costume que eu recorde adornadas, non? Vostede pues, puxo unhas margaritas, curioso que se non? Eran bonitas, non sei adentro. A mí gustaron as margaritas que puxo. Pero sí que chamou a atención que fora todo concentrado aquí nesta praza, non? E non fose nas outras avenidas. Non sei porque se é unha cuestión orçamentaria, se vostede decidiu así, por que se fixo así, se me pode contestar. Para transmitir a quen me pregunta, claro está. Non solamente fui na Praza de Marzo, fui na Alameda, que era nos sitios onde se concentraba a festa. O que está claro é que os costes das festas cada vez son máis caros, sobre todo en material de seguridade, por o tema dos chimulitos, hai que hacer informe, incluso hai que contratar un enxeñeiro para que leven un control e os gastos estén. É unha decisión que se adoptou en sí o goberno, por o tema de que hai outras prioridades con relación ás festas. Cada ano os custes son moito máis elevados para o propio concello. Mais cando agora ponemos baños públicos, ponemos moitos máis servicios, agora o punto Violeta, que se ben unha parte está subvencionado, pois tamén supón custe, moitos máis custes que tenemos que facer de reforzo en materia principalmente de seguridade. Entonces, dado que hai que priorizar, pois consideramos que o alumeado ten que estar no sitio onde hai a festa. E o mellor, pois, no que na época de Navidad, pois, bueno, que abarque máis espazo. Entonces, é unha cuestión de priorizar. E máis, a mí o que me deron traslado, podo dicirlle, en este caso, que podo dicirlle que moita veciñanza, non tuve ningún tipo de queixa, sino todo o contrario. Felicitou por esa decisión, que se hubiera adoptado, porque consideraron que era suficiente. Bueno, é un debate longo sobre prioridades e non nos vamos dar hoxe, non? E sobre prioridades tamén nas festas, porque recordo ter aquí debates deste estilo, non? Bueno, é a súa decisión, como usted dixo, bueno, se vostede dixeron que estaba todo ben, está claro que vostede dixeron os que pensaban que estaba ben, non dixeron a xente que pensaba que se sentiu molesta, que non estaba tan de acordo coa decisión. En calquer caso, queda aí. En Sallas, estes días de atrás, os veciños limparon as cunetas, porque estaban sen limpiar, tenían medo da chegada das choivas e tal. Constame que hoxe por a mañán estivo ali unha empresa xa recollendo todo aquilo, pois, me parece correcto, ainda que non deberían ser veciños que non limparan, evidentemente, pero bueno, se está recollido, pois, moi mellor que mellor. E agora, pois, facendo a petición de que pasen tamén a recoller o que limparon os veciños en Raso, porque sigue sin recoller, entonces, facendo esa petición e que vayan antes de que cheguen as chuvias máis importantes para que non sea aquilo, pois, unha lamega, non se pueden limpar, pero menos recoller. Pola Xunqueira, o Río da Xunqueira, tamén se fixe un traballo na depuradora de Estorde, na Gran de Estorde, parece ser que se fixo pois, un vaciado da propia depuradora. A pregunta é en base a que se fixo ese vaciado, se hai algunha recomendación de algún técnico, de alguna empresa ou demais, porque a mí como profesional da materia chama a atención. Certo é tamén que cada X tempo prolongado no tempo, digamos así, hai que facer un mantemento dese estilo, pero se hai un informe que recomendara vaciar esa
esa depuradora, porque unha vez que a vacías, evidentemente, pois tens que volver a empezar co tempo que leva en sí, non? E facer iso en pleno mes de agosto, pois chama atención, porque non vai a ter o funcionamento correcto. Entón, quería saber se había alguna recomendación, se foi por algún outro problema, ou se hai algo que nos recomendaréis, ou foi unha decisión súa? Unha decisión miña, no mantenimento corresponde a empresa, o estaba facendo aguas de Corcubión, pois non, se o tivo que vaciar é porque non fixo o mantemento como o tenía que facer. Prova diso é que, por exemplo, con relación á depuradora de Lires, tivemos que facer, e está en conta na resolución da alcaldía, pois sacar un contrato menor pola mala xestión que estaba a facer desde a empresa de Corcubión, estáse agora pois, realizando todas as labores de mantenimento. E con respecto á depuradora de Estorde, pois tamén se tomarán as medidas correspondentes con relación a iso. Entón, houve un momento que me perdí. Entón, que fixo vaciado a empresa ou fixo o Concello porque a empresa non cumpriu? A empresa, bueno, unha parte a fixo a empresa, pero desa maneira tivemos que acudir dentro do Concello tamén polo mal traballo que estaban a realizar en a empresa. Houve traballadores municipais traballando ali? Bueno, os traballos os fixeron os de agua de E a trazabilidade desos fangos, desos lodos, onde están en algún sitio? Non sei, que evidentemente se encargados de evoluciones. Pero non se usou maquinaria do Concello para facer ese vaciado? Non. Entón, como podemos facer para saber onde vai para onde foi ese fango? Podemos pedir ya ou fai usted ese traballo de pedir a trazabilidade deses fangos a... Pregunto os aguas de Corcubión, que supongo que encontraron a depuradora de Cocé, a la fase. Se traslada a depuradora, non? Sacamos a depuradora para meter, non? Pero se non a depuradora. Os fangos, eu quixera saber por que se sacan os fangos, porque se sacas os fangos desfaz todo o proceso biolóxico da depuradora. Pero bueno, non vamos a entrar agora aí nun tema demasiado técnico, no que nos vamos a perder. O que sí que pido, por favor, é que pida esa trazabilidade e que nos indiquen onde van eses fangos, porque a mí me preocupa que pase con esas depuradoras, evidentemente, como con todas. Falaba ya antes de Sallas, a limpeza, en Sallas hai un punto de luz, ao igual que en Lires, ao lado do polideportivo, que leva sin a pantalla, sin o LED, un tempo xa, bastante tempo, non sabemos que pasou, se non lo podo explicar, supoño que se estropearía e habrá que repoñela. Mira, nosotros cando fai unha luminaria destas que colocamos de LED, damos de traslado por correo electrónico á empresa porque ten a garantía, vale? Ora, este punto en concreto de Salles que me estaba preguntando non le podo respostar porque mandamos moitos correos electrónicos con relación a luminarias. Teño que mirar, pero bueno, se le manda un correo electrónico igual, al de Lires e en Lires igual. Con todas facemos da mesma se podemos ser. Non, se non entendo que fagan así, digo, porque chama a atención. Entón, en Lires, ainda falei non fai pouco co da empresa, polo tema se fixou as luminarias Villa, son as que están na plaza, que teñen como metacrilato, non é metacrilato, non é tampón especial, que caeron e que teñen que repoñer todas, estamos en, depende, unhas empresas son máis rápidas que outras, porque claro, en cada licitación ou en cada cadro son diferentes empresas, unhas son máis rápidas, se veñen máis rápido, outras son máis rápidas. E por último, por a miña parte, en la que acompañara tamén parte de cousas que nos vai falar cando o remate, quería comentar o tema, quería primeiro felicitar ao goberno por os actos que estaban a facer sobre a Baleira, porque dende Berenga creemos e pensamos que todo o que se xa pon en valor o noso pasado, e recordado, pois, evidentemente, positivo. Entón, creemos que todas esas jornadas, aproveitando esa efeméride, nos parece en sí salir positivo. Ningún dos dous, ni eu, ni a compañera, ni eu, podíamos ir porque era as 10 da mañá, en horario laboral, e evidentemente non podíamos acudir, pero paralizamos a ese acto e cualquier tipo de acto similar, non? Pero, tamén desexamos, e digo aquí, que cando pasen estes actos e cando
cando en realidad se hai que decidir sobre Canalillas e sobre o futuro, pois que aí sí que aprendamos dos errores do pasado e que aquelo, que evidentemente falaremos largo e tendido cando toque, se é que toca, pois que aquel espazo natural, aquel espazo privilexiado, aquel espazo único da Costa da Morte non se pasto dos intereses máis de catro, porque a turistificación pode levarnos a cometer erros que sean irreversibles, non? Creemos que se poden fazer cousas, creemos que aquele espazo dá para fazer cousas, pero tamén pensamos que detrás están as garras dos buitres que só pensan no seu ben e no seu ben sen mirar o que pode pasar. Este é un comentario a máis do que quero dicir agora. Chamou a atención logo cando colgaron nas redes sociais e despois tamén cando saiu a foto na Voz de Galicia, a foto que había aquel día o Bergantiños, pois a charla de Alex Aguilar, chamou a atención a foto, porque era unha foto sacada desde atrás de onde se vía pois, a todo o público ali escoitando, non sei, as persoas que había, non sei, seguramente 80, 90, 70 persoas, era exactamente igual. Pero sí que nos chamou a atención que estiveran no sitio que estaban. Entón a pregunta é se había, se ustedes viron algún informe técnico que avaliara que se podía facer ese tipo de acto debaixo dun amantalamiento, unhas instalacións en ruínas. A pregunta é porque eu personalmente creo que se podría facer exactamente igual o mesmo acto sin entrar nas instalacións, das que, por certo, está prohibida a entrada urbano, non pode ser de outra maneira. A pregunta é se hai algún informe que permitise eso, se algún técnico, técnica, ben ser do Concello, ben ser externo, si, non digo que recomendar, porque evidentemente non é a súa labor, pero sí que certificase que non hai ningún tipo de perigo. Non hai ningún informe técnico, evidentemente. Había autorización por parte da propiedade, na zona na que estivemos non había ningún risco, porque aparte foi na entrada, prácticamente foi na entrada, e non había ningún tipo de problema para poder facer, es máis, ni siquiera non accedimos para nada polas instalacións, polo resto, solamente fui ali nunha entrada, onde Alex explicou, pois dende ali todo. Bueno, a súa maior explicación foi fora, no sitio onde fui a presentación, que estuvo explicando os diversos puntos, e despois entramos, bueno, ali prácticamente a entrada. Non había ningún tipo de risco, nin era necesario ningún informe para facer o que se fixo. Bueno, vostede pode creer que non era necesario un informe, e eu tamén creo que non era necesario un informe, porque o que creo é que non era necesario facer ese tipo de acto ali, unhas instalacións en ruínas, unhas instalacións, como dicen, debaixo dunha carga de amianto enorme, unhas instalacións que están pechadas, como non pode ser de outra maneira, porque están en ruínas, pode haber desprendimentos en calquer momento, todo o persoal que estaba ali, estaba sin medida de seguridade ninguna, sin EPI, sin zapatos, sin cascos e máis. Eu creo que foi unha temeridade facer ese tipo de acto ali, incluso, porque non, con un equipo de son, que fose pequeno para que se escoitara ao oponente, pois que, como ben saben, sabemos todos, o son pode crear vibracións e pode producir desprendementos. Sinceramente, foi unha sorpresa ver aquela foto. Creemos, sinceramente, que non se debería ter feito ali, por moito que diga vostede un pouco adentro, moi adentro, estaba debaixo, que víase perfectamente das vigas e do amianto, e afortunadamente non pasou nada, celebramos que non pasase nada, pero dende logo para nós foi unha temeridade e creo que foi, así o digo claro, unha metedura de pata por parte de quen nos organiza, porque as cousas non pasan até que pasan. Entón, eu creo que se volve a haber algo así similar, por favor, teñan tino e teñan en consideración o que non le vamos a dicir, porque sinceramente as instalacións aquelas non están para que ninguén ande por elas, salvo que sea o día que haxa unha pala e tire con elas e saque aquel destrozo que hai ali daquel paraíso que Canalillas. A verdade, señor Domingo Loro, vou dicir unha coisa, foi unha mágoa que vostede non pudera ver as jornadas. Foi unha mágoa, porque aprendería muitísimo. E notase que
que non veo, porque senón non falaría como está agora falando. Por unha mágoa, porque queda moito por aprender sobre o camiño. Bueno, eso... Acaba de facer usted unha aceleración sorprendente, Fui unha mágoa que non se poden asistir. É unha mágoa que non poden asistir prácticamente a ningún. Eu tamén creo que é unha mágoa. Mire, eu levo vivindo aquí en C máis de 20 anos, 21. Eu frecuentei actos culturales sempre. Antes de que vostede fose alcaldesa tamén, e eu a vostede na vía. Así que non poña en duda se eu vou ou non vou. Vostede o que ten que ceñirse e a contestar lle molestou que dicira que non veo o que lle molesta a vostede é que non sabe que contestar o que lle estou dicindo. E vostede, o problema, mire, porque vostede me diga a min que vou ou non vou, que é a miña vida privada, e eu podo dispor dela como queira. Por certo, non sei se foi a edición pasada, agora que hai as xornadas de Fernando Blanco, mas da Fundación, nin vostede, nin o seu equipo daquela, apareceu en ningún acto da Fundación Fernando Blanco. Fago un paréntesis. Por moito que vostede me queira atacar a mí se vou ou non vou, en fin, me parece surrealista. Iso non vai a quitar a gravedade do que pasou aquel día, que podría ser moitísimo maior, se pasase algo, e houvese desgracias, e houvese desprendementos, ou houvese, xa non quero nin ir máis aló. Entende? E vostede o que ten é que contestarme a iso, se o cree convinte. Logo, se eu vou ou non vou, ou entro ou saio, vostede non pode contestar o que queira e eu tamén lle podo contestar o que queira. Pero parece unha falta de respeto, perdone que interrompa, parece unha falta de respeto que me conteste ao que eu lle estou dicindo se eu vou ou non vou. Se usted quere saber se eu vou ou non vou, se podo ir ou non podo ir, se non ten ningún problema en dicirlo. Pero non creo que sea aquí, diante de toda a xente, que nos poida escoitar, donde eu tiña que dicir se vou, non vou, a donde vou, a donde teño que ir, porque vostede non lle fixen nunca esa pregunta. Así que prego, por favor, que non me faga ese tipo de... que se ciña a contestarme o que eu lle digo. Sí, sería moitísimo mellor. En calquer caso, vostede se quere desviar a atención por si eu vou ou non vou, ou dejo de ir, bueno, alá vostede. A realidade Mire, señor Domingo Lobolo, eu prego de unha cousa, que non me diga vostede nunca máis nun pleno o que teño ou non teño que dicir, que por costume da legislatura pasada e continúa nesta legislatura dicindo a alcaldesa o que ten o que non ten que dicir. Que? Porque son muller. Así de claro, digo. Porque sempre está co mesmo. O que me faltaba por aí. Me parece demencial isto que acaba de facer. Pois sí. Me acaba de facer, eu teño o mesmo respeto a vostede que lle tuven a todos os alcaldes. E cadei con un alcalde e con dúas alcaldes. Vale, pois eu cadei con vostede. Con vostede debato sobre o que pasa na política. Dame igual, se é muller ou é home. A mí dame igual, a mí non me vai acusar deso. Xa me parecía bastante atrevido dicirme se vou ou non vou, como para que agora me acuse de machista. Pero é o que me faltaba xa. É o que me faltaba. Cídense, por favor, a contestarme si quere. E se me quere contestar isto, pois a veciñanza se xulgará se vostede está facendo a súa labor ou non. É que me parece de verdade, me parece de escándalo que me conteste así. E xa non é a primeira vez, ademais. E non é a primeira vez. É que non teño por que estar aquí explicando que se vostede é muller ou home, vostede é alcaldesa. E eu teño que interceder ante vostede, fiscalizar o seu traballo, da miña maneira, como eu queira. Dame exactamente igual, de verdade, o xénero que teña vostede e o seu equipo. Dame exactamente igual. Se teño que un día falar con unha das súas compañeras, falarei. Se teño que falar con un dos compañeros, tamén falarei, que xa o fixe. Pero, por favor, non faga tamañas aseveracións. Tamañas, porque non se conforma con ofender, senón que lle dá unha volta de torca máis para remachar. Me parece, de verdade, me parece que debería pedir disculpas polo que acaba de facer. Non, xa sei que non vai facer. Non vou facelo. Perfecto. Alguna intervención? Sí, a compañeira vai intervir. Ben, eu a miña, dúas intervencións. Vou empezar pola escola infantil, agora que empezamos o curso. Quero comezar por amosar o meu disgusto persoal.
dado, bueno, tamén outros meus compañeros, por suposto, dado que ao mes de maio ou xuño, non me acordo moi ben, fixéramos unhas suxestións, unhas propostas, as cales, bueno, para a mellora da escola infantil, as cales contestaron de que iban a ter en conta. Non foi así, daí o meu disgusto sobre todo persoal. Estas melloras eran como o comedor, o comedor escolar que dependía dos termos que poderan levar os nenos a aguantar a calor ou non, porque, bueno, tentar o xantar destes rapaligos e destas rapaligas era complicado. Bueno, pois seguimos nas mesmas. Seguimos dependendo dun termo para a boa ou non tan boa alimentación dos nenos e das nenas. Tamén falábamos da parella educativa. A parella educativa, todos sabemos as idades que hai nunha escola infantil, que é de 0 a, bueno, de 4 meses a 3 anos. Nenos que dependen para todo, dependen de ir ao baño, cambiar de cueiro, que se vomitan, que se entran, que se saen, etc. Entonces, esta tamén foi unha das peticións que non se tuveron en conta a hora de facer un novo plego para a escola. Sabemos que, bueno, o funcionamento da escola infantil, ademais de as profesionais, ademais de atender os nenos e facer unhas programacións e demais, programacións que neste caso eu non sei como se verán capaces para facelas e atender aos rapaces ao mesmo tempo, sinceramente. Aplaudo a súa labor, falábamos tamén de unha cuarta aula. Aí na escola infantil municipal de Cea hai 4 aulas e só había abertas 3. Só se abren 3 e siguen estando abertas só 3. Entonces, eu pregunto como é posible que habendo 4 liñas, 4 aulas nesta escola e habendo lista de espera para entrar, porque hai lista de espera, se abran e se esteen en funcionamento só 3 liñas. Con que tamén outra dúbida que teño é que as familias que solicitan o servicio de mañá son derivadas a que o servicio de tarde porque non hai máis aulas, entonces van derivadas ao servicio de tarde. E volvo a repetir e volvo a insistir. Como pode ser isto se temos unha liña pechada? A mí gustaría entender. Pois moi fácil. Moi fácil. Problema orzamentario. Os custos cada vez son máis. Un problema de orzamento. Se poderíamos dedicar 400.000 euros á escola infantil, pois sería estupendo. Pero os custos se han incrementado e unha aula máis supón máis contratación de persoal. Entonces, a Xunta colabora no que colabora e o resto tamén ponen a Concello. Se valen 200.000, a Xunta dá 60. É o que hai. É que non podemos, imposible. Estamos asumindo un montón de competencias que realmente son da Xunta, estamos asumindo directamente, porque estamos en competencias impropias, pois estamos asumindo os concellos e cada ano os custos cada vez máis, vai a subir o SAP, vai a subir isto, e cada vez subimos máis. É imposible aguantar isto. Entón, por que non pedimos a Xunta que asuma? Xa fomos. Nos reunimos, fomos en medio. A Xunta para que asuma directamente a escola infantil. É que se llama a obligación. Que non. Non para mí. O cando fui. Fai 2 meses casi. Digo xa, teño a anotar, pero o digo xa. Temos anotado a data, pero ahora non me acordo xusto o día. Estaremos ali ponidos que xa non pode ser. E máis, solicitamos unha nova reunión, que estamos pendientes de que nos conteste para que nos convoque a reunión. Vale, pero digo eu a todo isto, se a maioría, que o que eu sepa, só agora mesmo hai unha ou dúas crianzas en horario de tarde. Non, hai máis, acabamos de pasar na lista el outro día 8. Claro, pero se non lle damos a opción, claro. Non, Pero se esas 8 lle damos a opción de que vayan de mañán como están solicitando,
O horario de la línea, solicitamos por la mañana. Mira, primero, hasta este año es lo todo el mundo. Eso no es previsible, ¿vale? No sabes cuánta gente va a pedir ese año. Cuando este año como de 1 a 2 de solicitudes. Tenemos que arreglarnos con lo que tenemos. La gente tiene su turno de trabajo, sus horas, no puedes estar ampliando. Y aparte vosotros estáis pidiendo que cumplimos la ratio y aumentamos más gente, que ¿cómo lo hacemos? No me gustaría saberlo, cómo se hace. Aumentar plazas, aumentar personal, con el mismo dinero. ¿Me lo explicas? ¿cuánto se paga? No, está pagado. A ver, nos pedimos que se cumplan as ratios, claro que sí. No pedís máis que lo que hai en ratios en la Xunta. Entonces, No, as ratios son como outra cousa é, as ratios en aula é unha cousa e outra cousa é que haxa 4 líneas nunha escola infantil e desas 4 líneas só se abran 3. vale, Pero mellor, con unha reubicación de horarios, pode haber unha cuarta línea en horario de mañán, que son a maioría das solicitudes, porque a mí as queixas que se me chegan das familias é que van a solicitar pola mañán non hai sitio, entonces que os derivan a tarde. Entonces, o mellor, hai que mirar, porque nas matrículas, algún niño se vai matricular, o sea, hai a solicitude, se queres de mañán ou se queres de tarde, entonces xa se ve, entonces, en vez de abrir 3 líneas, mañán e tarde, y la mellor é gente que cuestión, pidió por la tarde, que hacemos? Le decimos que no. Porque hay gente que pidió por la tarde. esa xente que pediu pola tarde, ¿Qué? unha, 2 persoas que están asistindo, ¿Tú tienes los números de la gente que pidió? sí, ¿Cómo los tienes? ¿Me lo explicas cómo? Porque yo no los tengo. a través das familias. Pero me parece... Una cosa es que sepas de una persona o dos, pero justo todos los que pidieron lo dudo. A través das familias, as familias comunican, as familias falan. Bueno, yo reitero lo mismo. E eu que as familias, é verdade, non teño problema de reunirme con elas, de falar con elas, e a verdade, pois, Vale, pero el e personal... a través de eso é que transmito o que elas me transmiten a mí, claro. Vale, y nosotros transmitimos lo que venimos transmitiendo. Es una competencia que no es nuestra, estamos asumiendo un gran esfuerzo y no da para más, así de claro. Y es un inconveniente o un problema que la propia ordenanza establece que tiene que estar abierto desde las 8 de la mañana hasta las 8 de la tarde. De tal manera que si viene un familiar, una familia y pide estar hasta las 8 de la tarde, nosotros tenemos que prestar ese servicio. Pero non existe, na matrícula xa se vai, xa se ve a solicitud. Pero está regulado, É está máis, aprobado se por la Xunta se de pasan Galicia. as galiñas azules pechan as 5. Pero digo, está aprobado así por la Xunta. Nosotros estamos sujetos a una subvención. De feito, Si no lo cumplimos, nos pueden sacar esa subvención. De feito, aos colexios están aí a xornada única. Bueno, pero, vale. Y la galiña azul hace lo que hace y nosotros estamos sujetos a una ordenanza y a unas condiciones que nos fija la Xunta, en donde hay un horario de 8 de la mañana a 8 de la tarde. Tú tienes un niño o 2, me da igual, y te piden de tarde hasta las 8, tú tienes que prestar ese servicio. Y cuando se saca el pliego, se saca en base al cumplimiento de esa ordenanza y de esa normativa que dice la Xunta. Vale. Cantos nenos aquí piden hasta as 8 da tarde? No sé, que yo solo no llevo, que llevo la Consejería de Servicios Sociales, que yo solamente informo de la parte de cómo fue el proceso de licitación y de la parte de la ordenanza. El resto, lo que es los que se anotan, los que no se anotan, lo lleva directamente a la Consejería de Servicios. Pois a mí o que me transmiten as familias é que polas tardes hai unha solicitud. Había 8. Entonces, o problema que tiñan algunhas das familias de polas mañás é que non podían entrar, salvo que fose pola tarde. Entonces, o mellor é reubicar. Si pola tarde, ese Reubicar vas a servicio... tener que cambiar los horarios de los trabajadores y no puedes. Cada uno tiene su... Mira, pero vamos a hacer una cosa, porque esto, lo que vamos y preguntas no es una cuestión de debate. Vamos a atender al ruego, ¿vale? Y vamos a hacer una cosa, vamos a hacer una consulta a la Xunta sobre el tema horario, ¿vale? A ver si se puede modificar ese horario con base en la ordenanza. Y a partir de ahí, miramos lo que se puede hacer, si te parece. Vale, perfecto. Ben,
Ben, e o segundo punto que quería comentar era sobre o punto violeta arcoíris. Nós, pola nosa parte, por parte do BNGDC, fixamos unha solicitude o 20 de xullo para que existira este punto violeta arcoíris nas festas, bueno, todas as festas, pero bueno, especificamente aquí, que nos tocaba, que eran festas da Xunqueira. Entón, esta solicitude incluíamos tamén un dossier nos que había, bueno, uns protocolos a seguir, explico, bueno, había unha introducción onde se justificaba este punto violeta, había uns objetivos, o ámbito de actuación, que era un punto violeta arcoíris, os tipos de agresións, as actividades preventivas, de atención e asesoramento, ter en conta en caso de agresión e como actuar en caso de agresión. Chamámonos moita atención que tampouco se nos tuvo en conta nesto. Non se nos tuvo en conta, explico. O que nos transmitía a xente, o que nos tamén vivimos, foi unha total desinformación previa. Non había nin uns cartaces, nin uns díticos, información en redes sociais, prensa, información aos hosteleiros e incluso aos demais establecementos. Non vimos nada ata que foi a presentación o día 14 ás 23:20 horas nas redes sociais. Eu non sei se pretendía chegar a moita xente nese horario, nas redes sociais, sobre todo estando en festas. Pero é unha percepción miña, De todos, eu creo que se quixéramos chegar aos veciños e as veciñas, teríamos que ter tomado outras medidas antes. Pero bueno, non se tomaron. Presentouse así, tanto en Instagram, que foi onde o vi, como no Facebook, ás 23:20 horas do día 14. E chaman a atención porque o día anterior presentanse as festas da Xunqueira con un pregón, a bomba platillo, e non aparece para ningún momento o punto violeta arcoíris, que eu creo que era o momento de presentación. Eu creo que era algo importante, como para presentar, facer a presentación das festas de Xunqueira. Pero, bueno, non se dou esa importancia, ou mellor o tal. Logo, falta de señalización de onde estaba o punto. Porque, bueno, podese saber ou non onde estaba o... Sí, había un mapa, nas redes sociais había un mapa. Pero bueno, E na Junta de Seguridade se tratou ese tema do punto violeta e salió con anterioridade en que se iba a haber punto violeta dentro das medidas de seguridade. E salían na prensa. Pois eu, sinceramente, non vi nada do punto violeta. Nosotros no momento que hicimos porque hubo que hacer una tramitación, porque no es quiero punto violeta, hay que hacer una tramitación, hay que mirar, hacer un pacto de Estado, hacer un contrato, hacer un proceso, ¿vale? Y cuando ya se tenía, pues se hizo la publicación. Sí, sí. Eu eso sei, porque además no protocolo tiñamos ben claros os protocolos. E logo, chamaba moita atención, e chamou a moita xente, sobre todo a xuventude, que foi quen máis me transmitiu, máis que a mellor a xente máis maior, non? Mas a xuventude chamaba moita atención que fose de 23 horas, das 11 da noite ás 3 da mañá. Porque a mí, palabras textuais de alguna das persoas así que vai chambonadas. É como se non fixerades nada. E a verdade, certamente. Os maiores problemas non están de 11 da noite a 3 da mañá. Están a partir de aí para diante. A partir de aí para diante, sí. E chamaba a atención que houbera un horario máis amplo dos baños públicos que un punto violeta, que non lle restou protagonismo ni importancia a unha cagada, pero chamoume moitísima atención. Hai un horario máis amplo dos baños públicos a un punto violeta arcoíris. Que a importancia que ten iso hoxe en día. Pues entonces vamos a tener que sacar todas as luminarias de luces porque xa non andamos nosotros. Para as próximas festas non poñemos ninguna luz. Porque se non é imposible porque é costoso e despois ainda
cantos máis horas máis de noite, o horario, entonces non sei, temos que dedicarle máis cartos ás festas, a punto para os próximos orzamentos. De verdade, porque aparte do punto que temos a sorte, o privilexio que temos un pacto de urgencias que está, temos un pacto, urgencias de hospital, é dicir, gracias, C, ten un montón de puntos, aparte do punto violeta, ten todo o centro, somos privilexiados neso, en donde o servicio médico, hai nada, está todo pegado, gracias a Dios. Concordo que somos privilexiados en que teñamos un PAC, e que teñamos un hospital, e que teñamos unhos servicios. Por certo, un PAC no que casi non poden escoitar os pacientes cando asisten. Porque está todo ruido, están todas as atraccións diante do PAC. É curioso, pero somos privilexiados. Concordo nisso. E tivemos que consensualo, cambiar o tema das atraccións, vale? O tema de que desde que eu estou da alcaldesa, pois non están abaixo, que se lle habilita un sitio no polígono para poder estar a habitar, vale? E solamente están aquí o que é as atraccións, donde temos que dicirlle que abaixo non son, vale? Que a veces farán caso, outras veces non, porque as 24 horas non estamos aí, pero bueno, trátase de conciliar, e que non hai outro sitio onde non poñer as atraccións tampouco. E que a veces é moi difícil consugar todo. Oxalá tuveramos un espacio donde poner as atraccións que non fosen aquí. Pero bueno, se habilita para que entren as ambulancias, hubo que facer moito. Non é fácil. Pero hai que facelo. Pero, Claro, é que se fora tan fácil, xa chegaban, xa apartaban, xa notaban. Non, é que non, claro. Bueno, non, a ver, non. Sí, bueno, dime. yo solo me gustaría decir una cosa, que para no haberse enterado nadie y ser una chambonada, fue un montón de gente. Es que tuvo Fue un éxito total, ¿vale? Sí, que el horario podía ser más amplio, sí, pero para aprobar el primer año se puso a estas horas. Porque luego tienes que encontrar a gente profesional que esté a esas horas por la noche, ¿sabes? Que costó bastante. Me refiero, no hay gente disponible para estar tantas horas por la noche. Entonces, no sé, lo de chambonada me parece una falta de respeto. Pero bueno, se entiende nada, que se lo diré a la directora del CIN cuando venga. Emma, tampoco, también se entiende, la oposición es normal que non hai criticarles, es la labor de la oposición, es criticar. Non, mira, eu comento xo que me transmite. Home, un éxito, non sei, porque o preservativo que se lles daba aos rapaces e as rapazas, por suposto que o recibiron. Agora, que leran o folleto que se lles daba, aseguro eu que nin un por cento que pasaron por ele leron o folleto. Que está moi... La gente allí para hablar, no hacía falta que te leyeras el folleto si no querías. Tus dudas podías ir allí y podías comentar lo que tuvieras, que por eso estuvieron ahí. Y informaron, porque yo lo vi. Informaron, o sea que no sé. Pero bueno, ya está, no, yo se lo diré a la directora de decir que va a quedar muy contenta. Non, contenta quedaría si tuvera unha boa presentación, si tuvera unha... Por cierto, el protocolo que le mandaste lo hizo ella suyo, No hace falta que le mandéis ninguno que hizo suyo. Pero vamos a ver. Si mandamos, porque mandamos. No, si no mandamos, pero porque mandamos, que mandamos, mandamos. Es una profesional. Vale, vamos a acabar el debate. ¿Cuál es el ruego? Porque son luego si preguntas algún ruego en concreto, que para el próximo año sea más jornada. Home, debería ser. Pues esto. Ao menos hasta que se acaba a festa. Vale, pues miramos. E hai voluntariado tamén, que nestes casos, si se pide xente voluntaria. Vale, E normalmente hai sempre unha tarea que é entre policía local, protección civil, incluso os propios establecementos teñen... Eso, claro, perdona, eso me lo sé todo, pero solo una cosa, voluntario hay más cosas aparte de lo que vosotros veis, ¿vale? Tienes que tener un sitio, que esta vez lo tenemos que pedir, y hay cosas que vosotros, o sea, la gente no lo ve. Por ejemplo, le pedimos el local a Curroja, le pidieron a la empresa un seguro de responsabilidad, ¿vale? Hay cosas detrás y hay que organizarlo bien. No es, bueno, pues que venga el primero que pasa por la puerta. No funcionan así, o no deben de funcionar así, porque eso es lo que digo, no pasan hasta que pasan por él.
hai que hacerlo de forma profesional, vale? Sí, nos por eso mandamos os protocolos. A mí non me hace falta, que yo Claro, pero no nos, lo sabía, nos, o mandamos o dossier, cada solicitud mandamos o dossier para que fuera todo ben profesional. Tenemos unha directora que é profesional, Eu non Dígalo dubido, iso. non dubido da capacidade de directora, para nada. Pues entonces, Para nada, se acaso, o mellor o nombrala, liderás ti. Eu, desde logo, No, que non no, tengo para nada pero da yo- profesionalidade yo e a capacidade de liderar. Limitamos el debate, atendamos al bloque porque Sí, somos... luego es más... Sí, exactamente, por favor, era máis. Bueno, con respecto, si quería decir algo, con respecto a la gardería, con respecto ao da gardería, bueno, en algunhas cosas podo estar de acordo, en outras non, pero o que sí que me extrañou que saíse a licitación nesta empresa que ven todo este ano, por menos do que se viña licitando. Eu teño as miñas dúbidas de como van a prestar o servizo, porque sempre se vai moi xusto e que unha empresa ainda poda licitar por menos, pois vamos a ver que capacidade teñen para dar o servizo, vamos a verlo ao longo do ano, pero esas cousas tamén hai que tenerse en conta a veces, porque a veces se estamos aí falamos de cartos sí, pero que sale unha licitación, se ainda ven unha empresa con menos, sabendo os problemas que había antes, as licitacións anteriores que iban xustísimas, pois non deixa de ser sorprendente, pero bueno, veremos ao final do ano. Logo, espero tamén que a austeridade nas luces das festas siga así hasta o final do mandato, que non sea só este ano e o seguinte. E logo, vamos a ver, teño unha serie de cousas aquí. Con respecto, bueno, con as farolas tamén, que hai moitas cousas que se veñen a colación do que dixeron os compañeros do bloque. Con respecto ás farolas, entón agora entendo que vostede manda un mail, porque entraba 54 na carretera general, onde están os contenedores, sacaron unha cando pola xunqueira de São Mene, e dixeron que 54, na carretera general, de lado dos contenedores. Dixeronlle que os veciños ali que uns 3 meses podía tardar máximo, que está desde que a sacan pode chegar hasta 3 meses, iso é así. Bueno, de momento sacaron na xunqueira e ainda está sin farol. Como antes comentou que lle mandaban un mail e tal, tiño que contestar, que unhas tardan máis que outras, pois nada, dixeronlle 3 meses, bueno, ainda estamos en plazo. E despois, vamos a ver, o tema do expediente, da ecuación do expediente, sei que trouxe o pleno de principios de agosto, non vai ter hoxe, non recordo, polas pegas estas que estaban no camiño público que vai para Monte das Laxes. Bueno, o expediente sigue igual, os veciños viñeron aquí o 13 de setembro porque lle deron unha cita no Concello para falar o creo que era aparejador, non sei, Unha cita. arquitecto, vale, non sei. Entón, deron unha primeira cita, co consecuencia de pedir unha hora ou dúas no traballo, non sei tanto, cando chegaron á oficina técnica dixeronlle que non tiña nada que ir aí, que nin siquiera lle pasaran o expediente. Ben, volveron hoxe, porque lle deron cita para hoxe, non porque quixeran eles vir hoxe. Parece que lle dixo que mirou os expedientes hasta o día 12 de setembro. Eles estuveron aí o día 13, entón mirou os expedientes hasta o día 12 e que non o mirou. Pero, aparte deso, falou de que agora había unhas alegacións. Non sabía cales, pero que había unhas alegacións. Entón, eu creo que os tempos políticos, eso de deja hacer, deja irse fe, irse pase, bueno, esos tempos xa pasou, vostede sabe que isto pode ter responsabilidades, sabe perfectamente. Vostede sabe tamén que vostede ten autoridade suficiente, se vostede quere, para quitar as pedras do camiño, porque, mira, vou recordar algo que pasou aquí, que falando deste tema así con ese diles de independientes, que acordaba, tu pai seguro que o recorda tamén, que unha vez estaba tu pai aí tamén, unha vez en Sembra había un alcalde aquí de Cei, e foron a Sembra, e resulta que unha señora, unha veciña ali, fixo un morete de bloques, porque non me estaban cando entraban os coches, que lle rascaban a parede. Entón chegou ali o alcalde cos concelleiros, e dixolle se tiña permiso, e a señora dixolle que non, e o alcalde doulle patados os bloques, e despois dixolle, e agora limpias isto, e deixes todo limpio. Entón, vostede sabe perfectamente que este é autoridade para sacar as pedras, se logo as pedras poden estar ali, xa se poñerán, pero de momento están interrompindo un paso ao monte, que antes as pedras ali non estaban porque é un camiño público, entón, se vamos a esperar as alegacións, o plazo de alegacións, se vamos a retardarlo no tempo, vostede sabe perfectamente que isto pode ter responsabilidades para vostede. Entón, vostede verá o que quere fazer, porque non sei se fai así con todos os casos ou con este en concreto. Mire, señor Rivera, voy a leer
O artigo 26 do Regulamento de Organización e Funcionamento do Concello, no apartado de preguntas, logo se preguntas, di: a alcaldesa non admitirá trámite as preguntas ou non contestará as que se refiren a asuntos alleos ás das competencias municipais, non é o seu caso, neste caso. As que sexan de exclusivo interese persoal de quen a formula ou de calquera outra persona singularizada. E as que se poñen a consulta de índole estritamente xurídica. O que vostede me está plantexando é unha cuestión estritamente xurídica. Entón, a responder unha resposta, facerlle un tipo de resposta esa. Entón, a partir de agora, vostedes As cuestións xurídicas e técnicas hai que tratalas co técnico correspondente. Pero, En todo caso, hai hai listado do que podemos preguntar o que no, porque está no regulamento. Eu aquí son alcaldesa. vostede cando era oposición, o regulamento se coñecía, pero as preguntas facías todas que Eu facía as que consideraba, e o alcalde contestaba o que consideraba pertinente. O regulamento de organización e funcionamento fíxose desde que estou alcaldesa, non como anterior alcalde. Entón, foi aprobado por unanimidade. E habendo dos ex-alcaldes, naquela corporación. Se aprobou por unanimidade. Entón, é unha cuestión estritamente xurídica que lle ten que contestar os técnicos correspondentes. Hai un procedimento e hai que seguir ese procedimento e non máis salir do procedimento. Bueno, pues vale, esperamos. Logo, con respecto a un vecino de aquí de Cee, o día 9 de setembro, vou a ler a instancia que presentou no Concello, que di o seguinte: el día 9 de septiembre de 2024, a las 11:45, estando yo trabajando en el control de accesos de la empresa SEAL, cita en Brens SE, se detiene en el exterior de la fábrica un vehículo de titularidad municipal conducido por el empleado municipal señor Nicanor, poniéndose este a hablar con 3 empresarios de la empresa Hermanos Rodríguez y con un operario de la empresa SEAL, pues estaban trabajando en el exterior de la fábrica, parando estos la actividad que estaban realizando. En el momento que tengo que llamar al empleado de SEAL, el señor Nicanor comienza a proferir insultos contra mi persona. Tonto de los cojones, lárgate de aquí que no tienes que mirar nada, pasa para dentro de las instalaciones, tonto. Al mismo tiempo que realizaba aspavientos contra mi persona. Resaltar que en ningún momento interactué ni me dirigí al empleado municipal y esperando que tome las medidas correlativas que estimen oportunas ante el comportamiento de dicho empleado municipal. ¿Ten algo que decirme al respecto de esto? ¿Puede decir la persona que presentó esa denuncia? También el nombre, Sí, problema. así como menciona al trabajador. Mira, voy a dar un nombre porque me deis, pero aparte voy a decir que un membro que ven a mí lista de Independentes por Cee, espero Sí, ya lo dice todo. que... pero por qué di todo? Diga el nombre, no, que sí, que diga el nombre, por Pues favor. no lo voy a decir. No lo dice, bueno. Pues Teño ya todo o está. seu permiso, pero non Pues lo lo voy a mismo, decir. Pero señora Iglesias. cale o interés? Estamos falando dun vecino de Cee dun traballo municipal. Cale o interés da persona? O problema é que ven na lista de Independentes por Cee, que están marcados con dedo, con unha cruz roja, os que van a outras listas. Eu dixen algo, Teñen que ir na lista socialista, nada máis. Eu dixen algo. Bueno, pois entonces por que si di o nombre? No, si usted menciona o nombre do traballador, eu lle digo, pode decir o nome da persona que denuncia. Usted me pode respostar sí ou non. Sí, podo decir, pero ahora non o vou a decir, porque aquí se te queda na lista de desperdicio, pois por eso. Bueno, que está grabado por eso, que... Pois non o diga, xa está. Non o vou decir. Pois isto. Bueno, pero o que sí vou a decir, máis ou menos, esta persona foi ao Concello para falar con vostede sobre a 1:30 da tarde, atenderon as 3, imagino que a agenda sería moi complicada, a agenda da que se deixaba antes cando estaban na oposición. Vale, esta persoa pregúntale, máis ou menos, se parece normal o comportamento, e vostede ve o comportamento que tiveron hacia él, vostede dille que faga a queixa por registro de entrada e que non pasa nada. E que non le parece moi normal que son los que a usted non le parece moi normal los comportamientos que tiene esta persona de forma continua. ¿Cuáles son los comportamientos que tiene esta persona de forma continua? Cuando se va a quejar de un trabajador municipal. Pero, es más, usted le dice que, claro, si es porque es su marido, vienes aquí porque es mi marido, a la que la persona le contestó que venía porque un empleado municipal le insultó. Estamos hablando de un empleado municipal con una persona. Si usted fuese cualquier otro empleado municipal, tomaría una medida. Bueno, eso lo dice usted y lo dice una persona que insultó. Vale, y ahora le vuelvo a contestar lo mismo. Non tengo que facer ningún tipo de resposta con respecto ás que sexan de interese persoal de quen a formula ou de calquera outra persoa singularizada.
E aquí, evidentemente, que usted está facendo unha pregunta con relación a unha persoa singularizada. Vale? Vale, pois continuo. Vostede non me quede. Sí, Eu vou continuar. Veña, outra. Sí, pero con respeto, por favor, que eu a vostedes... Estou tratando con todo o respeto do mundo, veña. Entón, le dijo, pues mira, si te digo tonto de los cojones, en el juzgado de Corcubión se archiva. Eso son palabras da señora alcaldesa. Pregunta si foi verdade ou non, porque usted non me vai contestar. Señora que solamente unha pregunta, se quere respostar ou non. Eso contou o traballador ou gravou a conversa ca alcaldesa? Isto contou un traballador. Non gravou a conversa? E non tuve para nada o que me dixo. Entón, continuo. Que vostede non me quere respostar, eu vou a continuar hasta que acabe. Salvo que me bote fora, claro. Le digo, dille a esta persona que nas súas horas de traballo, que non traballa para o Concello, que pasa moito tempo falando con traballadores do Concello. Vostede terá que pedirlle contas aos traballadores do Concello, di que ten informes municipales dos traballadores do Concello, correcto, pero a vostede que lle importa o que fai este traballador na empresa, neste caso Xeal. Será Xeal quen lle ten que pedir contas ao traballador, non vostede. Entón dille que faga o que queira, pero que tamén saiba que vostede fará o que teña que facer. Non sabemos o que é todavía, non lle vou a preguntar que non vai a respostar. Insiste que presente por rexistro de entrada, que vostede tamén fará unha queixa a súa empresa en base a un informe que ten vostede de comportamentos seus, desa persona. Unha persona allea, unha persona de C, cidadana de C, vostede ten informes dele, non sei que terá de nós, que somos aquí membros da corporación. Medo me dá, porque unha persona allea o Concello de C, que non é traballador seu, vostede ten informes de él, e non traballa para vostede, vamos, nin se asoma, e que non traballa nin para o Concello, de fora, vamos. Entón, dille eso. E despois dille, sí, bueno, si queres que vaya que le pegue, cousas así que dixo vostede. Entón, ao final, para calmar, dille, si tú sabes lo que haces, y si crees que tu comportamiento es correcto, estate tranquilo. Entonces es que no te va a pasar nada. Pero luego, non sei cómo, non me vai a contestar. Non sabemos en que lle podía pasar. Entón, vostede insiste en que o seu comportamento, esta persona non lle parece normal, é que el presente por registro de entrada, isto todo xa con un tono elevado, que presente por registro de entrada o que queira presentar. É que vostede xa fará, claro, por suposto, é que vostede, sí, con tono elevado, é que vostede xa fará o que teña que facer. Ben, por o momento, podemos saber en que punto está isto, si vai adiante, bueno, creo que o expediente que o leva a Belén, me parece, non? Bueno, a instrucción, entonces sabemos algo, ten un plazo... Podemos decir algo? Non se pode contestar. Nos a pregunta non lle vou a responder. E aparte das preguntas son dirixidas ao alcaldes. Vale, correcto, é verdade. E que a veces como nos redirixe, según lle conveña. Ben, e logo teño un... Vale, perfecto, que nada, xa seguiremos o tema. E logo teño un robo que en Porcar, onde puxeron a depuradora, pois, bueno, asfaltaron todo ali, con hormigón pulido, quedou todo moi bonito ali diante, pero xa non vamos a falar da pista que vai a Ponte Nova, que é un auténtico desastre, pero hai un anaquillo ali que chega xusto ao cruce de caminos, me imagino que o concelleiro de obras, non lle vou a preguntar que non pode, sabrá. Hai un anaco ali que está todo en pedras, que recorda os camiños das vacas de Fallandos, entón os vecinos, normalmente os que viven por cá, pola parte de abaixo, salen por aí, xa mesmo para ir a Muxía, para ir á praia, para vir para C, entón ese anaco, xa no momento que vostede foi ali me imagino, a inaugurar a depuradora no outubro do 2023, naquele momento xa estaba un pouquinho mellor que agora, pero pouco máis. Entón, bueno, se ten a ver pasar por aí, inda que sea bachear ese anaquiño hasta o cruce que vai hacia Pereira e hacia Ponte Nova, a carretera, pois non estaría mal. Non me vai a contestar, supoño, mas é un robo, é un robo, non? Sí, non máis. Gracias. Llevar esa sesión.